Se logrou esta suspensión temporal da licitación foi porque as nosas peticións, partindo da unidade, atoparon o respaldo e apoio de moitas AMPAs do rural, que como a nosa ven recortados os seus servicios e visibilizan a súa situación. Como a AMPA de Navia de Suarna, que temos aquí ao lado, que tamén está con un problema similar ao noso, como a AMPA de Bamonde, que leva tempo loitando para que non pechen o seu cole, e tamén un compromiso fundamental de AMPAs galegas e FAPACEL. Pero tamén queremos dar as gracias á implicación de respaldo de totalidade das forzas e entes que forman e queren loitar por un Caurel e un rural no que perder servicios non sexa normal. E por eles, por vós, polas crianzas, polo futuro, temos a obriga de estar atentos e vixiantes a que susanen os erros e se cumpran as nosas peticións, mantendo o transporte escolar de sempre no Caurel, vinculado á comunidade educativa e á autonomía local. Viva o Caurel, viva o rural! Que me escoite todo o mundo, que eu vou a protestar, porque os nosos transportes a Xunta quere quitar. Ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la, ai la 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 la. E agora que estamos todos, imos berrar ben forte, defendamos o rural, defendamos o transporte. Ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la, ai la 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 la. Se vos digo a verdade, quero ir no meu transporte e non quero que yo dean a unha empresa de Monforte. Ai la la, ai la la, ai la la, ai la la. E aquí ninguén se renda, seguiremos a loitar. Se o facemos todos xuntos, seguro que imos gañar. Ai la la, la la la, ai la la, la la la. Ai la la, la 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 la, ai la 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 la. Gracias.